programa ofrecido por... Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos. Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos cordiais desde Ribadumia. Iniciamos unha nova edición de Falemos. Analizaremos a situación da Confraría de Aguiño co seu patrón maior, con José Antonio Santamaría. Toda a situación que teñen e, lóxicamente, o que lle queda por diante deste ano, as expectativas, e xa co anuncio fai uns días da gran festa que celebran alá no mes de xullo, que é a festa do Percebe de Aguiño. Estaremos e analizaremos a situación do Concello de Moraña co seu alcalde, Consito Gómez.
reciente, a primeira vez que lidera este Concello, con 9 mesiños ao frente, e estaremos con el para que analice todo o feito nestes meses, pero tamén os compromisos electorais que asumeu cos veciños de Moraña. E iniciamos este turno de análisis e de intervencións co alcalde de Villagarcía de Arousa para analizar precisamente como van as obras, como van as cousas, como está Villagarcía, pero antes, alcalde, moi boa noite, benvido. Boa noite, gracias por convidarme. Pero antes hai unha situación que onte Galicia recupera e reinicia unha andadura, unha nova legislatura con un novo goberno e xa tomaron todos posesión o día de onte. Que valoración lle fai ou lle merece? Porque dos 12 máis un hai 9 que son do plano e da faceta política municipal, non? Ben, primeiro que corresponde nestes casos é felicitar ao gañador polos resultados das eleccións autonómicas, evidentemente con un respaldo moi amplio da sociedade galega que eu xa tiven a oportunidade de transmitirlle esas felicitacións. Agora o que se espera deste goberno autonómico, que en unha boa parte continuista, porque moitos deles xa tiñan esas responsabilidades, eu voulle pedir nun doble plano. Primeiro, como presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, que atenda as necesidades dos concellos galegos que ata de agora non se tiveron en conta e que son coñecedores desas necesidades. E segundo, por suposto, non me podo esquecer como alcalde da nosa cidade, como alcalde de Vilagarcía, que espero deste goberno autonómico que responda á importancia da nosa cidade, que faga as inversións que merece pois unha cidade de importancia como é Vilagarcía de Arousa. Que papel lle toca xogar en este caso ao Partido Socialista e ao señor Besteiro nesta legislatura? Ben, o papel é claro, o papel é o que nos dixeron os cidadáns, que é certo que foi un proxecto que estaba comenzando con un liderazgo moi recente que non lle deu tempo pois a explicalo e dar a coñecer, como decía, ese proxecto de país. Ahora temos 4 anos por diante na que eu estou convencido que o Partido Socialista vai a facer unha oposición leal e constructiva, chegando a acordos cando sexa necesario e poñendo a voz en alto cando haya que decir que non. Por exemplo, sería innegable decir que a sanidade pública non está funcionando. Si vamos na mesma liña de non corrixir os erros que se están cometendo, ende logo iban a ter ao PSDG. É o momento de traballar con 4 anos por diante, o momento de que nestes 4 anos, pois como decía, convencer a sociedade galega de que xa é a hora de que volva a haber un goberno progresista en Galicia. Tempo tenemos para explicarlo, tempo tenemos 4 anos por diante para tratar de explicarlo. E seguro que lle preguntaremos por elo noutras ocasións. Imos a Villagarcía e quedámonos en Villagarcía, ese gran concello e capital da comarca e da Ría de Arousa. En unha semana, como van os digamos que procesos de traslado e todo isto, a semana que ven, o martes que ven, inaugúrase a biblioteca, non? A nova. Ben, algo moi esperado. Algo moi esperado e moi demandado, sobre todo pola xente máis xoven, por la cantidad de xente que ven a estudiar a nosa biblioteca, na que se compartía pois con actividade cultural, eso en moitas ocasións facía incompatible a tranquilidade que necesita unha biblioteca co bullicio e actividade cultural que ten pois Vilagarcía e o Salón García en particular. Estamos hablando de un investimento de 1.700.000 euros que vai a facer, teño que dicilo modestamente, pero vai a ser unha biblioteca que vai a ser unha referencia non xa na comarca, senón en toda Galicia, porque a verdade é que o resultado foi maravilloso. E para ser unha biblioteca municipal estamos falando pois unha cantidade de bibliografía, de exemplares, estamos falando de 55.000 entre pois libros, audiovisuais, cartografía, un volume moi grande, por eso eu creo que todo o mundo entende que ese traslado hai que facelo con calma, que o que se fixo é tratando de molestar o menos posible. Pero agora 23 de abril, ademais unha data moi sinalada para facer esa presentación, a que tamén se invitará aos máis xóvenes con contacontos e talleres de pintura, porque isto está pensado para todos. E agora, por suposto, tamén traballando en darlle un uso á biblioteca antigua que se deixa, para que sexa tamén un espacio de encontro das asociacións culturais, con proxecto tamén para mellorar as Salas Rivas, o Salón García, vai a quedar ali un espacio enfocado a outro ámbito e, dende logo, vamos a ter a biblioteca que tanto tempo levamos esperando a nosa cidade, unha biblioteca acorde a importancia o que Vilagarcía.
Estos días, lóxicamente, habrá que pechar unha para poder facer o traslado de todo o material, de todos os sistemas administrativos, informáticos, etc, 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 non? Sí, a intención en todo momento era causar as mínimas molestias posibles aos usuarios, pero é certo que hai determinadas cuestións informáticas e de organización dos propios archivos e da propia documentación da biblioteca que fai necesario pechar uns días. En eso, pois, se rematará a verdade que en moi pouco tempo, 23 de abril estará plenamente operativa, servicio tamén, porque estes días se falaba un pouco tamén dos horarios da nosa biblioteca, e para poder falar deso fixemos unha comparación con o resto das bibliotecas municipais de toda Galicia, e podemos decir moi claro que a Biblioteca Municipal de Vilagarcía, ademais de ser das máis bonitas, e ademais vai a ser moi funcional, pois vai a ter o horario máis amplio de todas as bibliotecas municipais de toda Galicia. Entón, creo que vai a atender... Un edificio tamén senlleiro para Vilagarcía, non? Sí, por suposto, non nos olvidemos que é parte da historia de Vilagarcía, que é o Liceo Casino, que no seu momento pois se tiña intención pois eso de vendelo a unha promotora pois para facer algo relacionado con hostelería, ou ese era os proxectos nos que se estaba traballando a xestora ou a directiva que estaba xestionando o Liceo Casino. Foi cando o Concello se enterou e dixemos que era unha pena que un edificio tan emblemático e que supuxo tanto para tantos e tantos vilagarciáns pois acabaran unhas mans privadas e ademais perder a súa configuración. Non vai a ser unha sociedade lúdica ou recreativa como era, na que cada vez é máis difícil que teñan encaixe, pois porque agora parece que as novas sociedade pois vai por outros tipos de derroteiros, pero, dende logo, sí que sexa un espacio público senlleiro para Vilagarcía, como é unha nova biblioteca municipal. Desembocadura do Río do Con para abrir Vilagarcía ao mar. Como está este proxecto, señor Varela? Tanto Porto como Xunta de Galicia teñen moi claro, non de agora, sino deberían telo, onde fai moitísimo tempo, de cal é o posicionamento do Concello de Vilagarcía, porque o dixemos a moitas ocasións, en reunións privadas, no propio Consello de Administración do Porto, que chegado o seu momento, cando rematase a concesión da empresa que estaba ali, pois que era o momento de liberar esa desembocadura do Río de Con. Isto rematou en decembro, cando nos o poñemos de manifesto, pois ata agora, por parte do Porto, pois se nos transmite que por eles non habería problema, sempre que Augas de Galicia pois de bloquei a esa desembocadura do Río do Con. Se non se fai, é ben sinxelo, vai a ser unha cuestión de vontade política da Xunta de Galicia, porque se no seu día, cando foron as inundacións, cando se fixo un estudio de cales son as necesidades que ten a nosa cidade de liberar a desembocadura do río, unha delas era que non houbera ese tapón do Río de Con ao mar. Entón, se executaron varias fases dese proxecto, pero esa todavía non. Entón, eu espero que non haya unha rectificación dos seus propios proxectos por parte de Augas de Galicia, porque sería un erro histórico. Porque sabemos que unha soa cousa non soluciona todos os problemas dunha posible inundación, pero dende logo vai axudar. E dende logo, ademais, permitiría tamén pois darlle outra ordenación, outro espacio nunha zona tamén moi senlleira como é a desembocadura dun río no mar, e que podería ter outro uso de maior disfrute para os cidadáns de Vilagarcía. Pero, dende logo, nós vamos a seguir traballando e insistindo ata que se faga unha realidade. Foi das primeiras cousas que dixen eu cando fun candidato por primeira vez á alcaldía, que era necesario liberar esa desembocadura do Río do Con, que iba a haber un centro de saúde na Comandancia de Mariña, esa xa temos, que o Cira non podía estar na praia porque rompía a fachada. De momento van 2 de 3, a ver si conseguimos esta terceira, porque dende logo nos parece importante. E o parking Juan 23 e a Plaza de España? Ben, o parking Juan 23 é a realidade pois que foi unha concesión dunha empresa que quebrou en un concurso de acreedores e que ao final, despois de intentar chegar a acordos negociados, non foi posible, e o xulgado ao final pois é o que nos di que temos que rescatar esa concesión ao Concello de Vilagarcía. O que pensamos en todo momento é facer da necesidade de virtude, e que xa que vai a ser o Concello que vaya a xestionar ou volva, podía haber dúas fórmulas, ou xestión pública ou sacalo a licitación, dende logo
Nós vamos a optar, xa o dixemos, por unha xestión pública na que ademais saian beneficiados os vilagarciáns con algún tipo de bonificación ou primeira hora gratis, é o que se está traballando nestes momentos, e ademais surdiu a oportunidade, como surdiu no seu momento, a Casa Jaureguízar, que é o Plan Nacional contra as Drogas, que ten incautado varias propiedades, neste caso, pois non hai por que ocultalo, porque así era de Marcial Dorado, tanto Casa Jaureguízar como Parking de Plaza de España se pon a disposición do Concello de Vilagarcía por si quere adquirir en vez de sacalo a subasta. Entón, dependendo das condicións, estamos traballando, por suposto, porque eso posibilitaría que o Concello de Vilagarcía xestione en beneficio dos vilagarciáns pois un número de plazas moi importantes que hasta ahora estaban en man privadas, como o Parking de Plaza España Juan 23, e tamén, pois, na urbanización da Concha Compostela hai un que de momento está ocupado pola grúa, e traballaremos tamén se hai unha mellor opción ou mellor posibilidade que nos vai a permitir ter un parque, mellor dito, de prazas públicas moi importante para a nosa cidade. Pero o de Juan 23, en definitiva, hai que facer arranxos, non? É dicir, non pode... aquel estado lamentable de chuvia, goteiras, nos días de tal, incluso nos horarios, que chamaba moito a atención que un sábado pola tarde ou así que non estuvera operativo, non? Sí, dende logo, é un parking que non estivo ben mantido, non está ben mantido, está ao lado do Concello de Sebén, por suposto, e hai que facer melloras para evitar eso e unha xestión máis amplia, porque non as cousas que eu lle trasladei aos administradores concursais, que non era un parking que chamase especialmente a atención porque o horario era moito peor que o resto dos parkings da cidade. Eso se vai a mudar, como decía, tanto unha mellor oferta con algunha hora gratis ou bonificación, eso que vamos tamén a falar cos sectores sociais socioeconómicos de Vilagarcía, unha mellor oferta horaria e que todo iso complementado, porque eso non nos temos que esquecer tamén, o que se leva traballado estes anos con unha rede de aparcamentos disuasorios moi importante que temos na nosa cidade, que non a teñen noutras cidades, xa non do entorno, senón de toda Galicia. Creo que debemos ser a cidade, se non a primeira, entre as 2 ou 3 primeiras, que pon a disposición dos cidadáns unha maior bolsa de aparcamentos disuasorios con un obxectivo moi claro, que é o que nos está pedindo todo o mundo, o que nos está pedindo o planeta, o que nos está pedindo Europa, o que nos pide o propio goberno do Estado, que tratar de emitir a menor cantidade de CO2 ao medio ambiente, unha descarbonización na que se está enfocando nas grandes cidades porque son as que teñen máis tráfico, pero unha cidade mediana como a Vilagarcía tamén ten que dar pasos en ese sentido. Por eso se están facendo calles, humanizacións na que o peatón e outros medios de transporte que non sexan do motor sexan os protagonistas, pero tamén para dar facilidades ao vehículo cunha rede de aparcamentos disuasorios ata de agora e con esta rede de parkings de xestión pública que vai a ter o Concello de Vilagarcía a disposición dos vilagarciáns. Faga un esforzo. Como sería a foto de Vilagarcía dentro de 3, 4, 5, 10 anos? Ese modelo que vostede ten na cabeza e que hai que ir pouquiño a pouco. Ben, o modelo, para empezar, e para ser precisos e xustos, este modelo non empezou este actual goberno municipal. Hai moitos vilagarciáns que levan defendendo este modelo e moitos gobernos municipais que foron dando pasos. Eu non fai tanto, eu son de Vilagarcía, nacín en Vilagarcía, me criei en Vilagarcía e non fai tantos anos, pero non nos acordamos, pois Rei da Viña pasaban vehículos, era de Beirarrúas Estréditas. A Ramón y Cajal, no que a miña familia tiña un negocio, tamén pasaban vehículos e eran Beirarrúas. Castelao tamén era unha zona de tránsito de vehículos. E a realidade é que unha maioría de vilagarciáns decidimos, non solamente nós, este camiño, porque hai moitas cidades, non o estamos inventando nós, hai moitas cidades que siguen ese modelo, pero que é o que se están defendendo? Pois que o espacio público, as persoas teñen que ser os protagonistas, que as rúas sean vividas, que as rúas sean disfrutadas, que as rúas sean algo democrático no que todos poidamos disfrutar dese espacio. Fai moi pouquiño, este fin de semana o que ven, este domingo, se vai a facer no barrio do Piñeiriño unha actividade de un vermú solidario a favor, ademais, de unha entidade que está facendo unha labor impresionante, que é o Princesa Leticias, de persoas, atendendo a persoas con parálisis cerebral, e se vai a facer
ese vermú solidario para recaudar fondos nunha rúa gracias á humanización emprendida polo Goberno Municipal de Vilagarcía, que é a Rúa Camilo José Cela, na que esa rúa non había máis que vela antes, que era unha rúa de tránsito, e era un espacio de encontro de todos os veciños do Piñeiriño. Con que hai que completar eso? Porque isto non solamente humaniza rúas, sino tamén dotalo de aparcamentos disuasorios, porque para os coches teñen que seguir existindo, pero os desplazamentos teñen que ser para ir dun lado ao outro, a puntos concretos, non para estar, por exemplo, como se facía buscando polo centro continuamente aparcamentos, cunha boa rede de transporte público de autobús, que aí ten un papel fundamental a Xunta de Galicia, vamos a exixirlle que cumpla, e, por suposto, unha ventaxa que ten Vilagarcía que non teñen outras cidades do entorno ou outros concellos do entorno, que ter unha estación de tren e ter un transporte de tren que hoxe por hoxe nos sitúa en todas as cidades de Galicia a 15-20 minutos en moitas delas, pero que ademais estamos a 3 horas e pico de Madrid, do centro de Madrid. Eso nos dá unha ventaxa competitiva non solamente para os momentos máis de maior afluencia de xente, como pode ser o verán, sino para todo o ano. Calquera que quera vir a traballar a Vilagarcía sabe que pode desplazarse a Madrid en 3 horas e pico, eso é unha ventaxa moi importante. E en canto cheguen eses trens que faltaban, que se chaman abriles... Eso van a chegar agora. É a última cousa que me faltaba. Veña, por todo favor. eso que provoca? Pois que Vilagarcía sexa unha cidade moi dinámica, moi activa, con actividade durante todo o ano. É unha cidade que principalmente vive do sector servicios, do turismo, do comercio. Non hai moitísimas industrias como non hai en toda Galicia. Eso sí, temos os mellores datos de emprego dos últimos 20 anos. Eso tamén hai que decirlo. Sí, pero fan que sexa unha cidade moi activa e moi dinámica. Eso permite unha cidade como a nosa, que é totalmente disfrutable, totalmente camiñable, e que nos dá múltiples opcións. E nese senso, porque non só disfrutan os veciños, os vilagarcianos, sino tamén os visitantes, e ademais son atractivos. Entre eles o da bandeira azul, a vía verde, a ruta marítima, por onde van estos? Como están estos proxectos? E que supoñen para Vilagarcía? Ben, primeiro, eu cando levamos adiante un proxecto, o primeiro obxectivo que temos na cabeza non é a xente que veña de fora, sino os que vivimos aquí todo o ano, que podamos disfrutar, que estemos unha cidade na que estemos orgullosos dela. E todas estas cousas que cada vez se lle dá máis importancia fain de Vilagarcía unha cidade moi cómoda, moi atractiva, o diste moi ben e moi agradable para vivir. E ademais, tamén esa outra parte tamén hai que terla en conta, e aínda que non sexa o fundamental, que pois cada vez hai un turismo que está buscando máis a natureza, os espacios libres, o que ofrece Galicia, o que ofrecen sitios como Vilagarcía, que tanto podes coller e disfrutar da nova vía verde, como aproveitar esas rutas mariñeiras, como tes praias, como tes actividade cultural, como tes actividade musical. Agora empezamos a etapa, o momento de Vilagarcía e a música, que probablemente sexamos a cidade da música de toda Galicia. Dentro de pouco comeza o Clas Clas, despois temos as festas de Santa Rita, pero despois ven o Alantifés, despois ven a Revenida, despois ven o Curtas, o Ameixa Rock. Vilagarcía non para. Vilagarcía é unha cidade, como decía, non solamente por as cousas promovidas polo Concello de Vilagarcía, senón porque hai moita xente disposta a facer cousas con moitísimo talento, están facendo moi ben. Eso é turismo, eso é movimento, eso é economía. Por suposto, e acabamos de ver tamén ahora mesmo en Semana Santa. Acaba de rematar a Semana Santa en outra cousa que tamén somos un referente a cantidade de campeonatos de moitísima calidade, que o que fan é, primeiro, que son unha carta de presentación da nosa cidade, pero despois a cantidade de xente, de nenos e nenas e das familias que tiveron a oportunidade de visitar a nosa cidade con varios torneos, primeiro o fin de semana con Miguel Ángel González Estévez, pero que despois foi a Basket Cup, o torneo organizado pola Arosa, o torneo organizado polo San Martín. Estamos falando de miles e miles de rapaces que viñeron a nosa cidade, acompañados polos seus pais, e que moitos deles van a repetir. Eso evidentemente xenera economía, o noso comercio local, a nosa hostelería. Eu sinto as molestias para os propios veciños da nosa cidade, porque era moi complicado pois coller un restaurante estes días en Vilagarcía para poder disfrutar pola noite.
pero non se pode ter todo xunto. No, por suposto, xera a economía e, dende logo, todos os turistas van a ser benvidos a Vilagarcía. Hai que equilibrar a balanza, ten que ser un turismo sostible, pero Vilagarcía todavía está en condicións de recepcionar todavía máis xente. Temos moita senda e, lóxicamente, non só a través da ría ou na beira da ría, temos tamén a Cruz do Xiabre e temos o monte aí ao lado, que é o Monte Xiabre, e temos a Praia de Compostela, a Praia da Concha. Temos moito que ofrecer, e ti podes ir ao novo mirador de Xiabre, vas a ver a vista máis espectacular. Eu sei que é difícil acceder e que non todo mundo, o malo é que non todo mundo vamos a poder disfrutalo, porque son unhas condicións, pero temos que facer ese equilibrio, como decía, de poder disfrutar cousas que sexan un referente para nós e para o turismo, con tamén conservar a natureza. Dende ali tes unhas vistas espectaculares, pero que non podan chegar, non teñen máis que irse, por exemplo, a Carril en Vilagarcía para ver a illa de Cortegada, e que diferentes empresas están facendo o tránsito para chegar ata Cortegada, e que poden disfrutar de algo que é parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas, con o maior bosque de loureiro de toda Europa, e que é unha gran descoñecida, é unha auténtica maravilla. Pode disfrutar pola Vía Verde, pode disfrutar, como decíamos antes, fai un momentiño, polas rutas mariñeiras, que agora son Sendeiro Azul. Pode disfrutar tamén dos nosos pazos, sin ir máis lonxe, onde diferentes empresas de Vilagarcía, que son un referente de alimentación, que tiveron esa boa idea de facer esas sinerxias e xuntarse para ofrecer un produto de moitísima calidade, o estaban presentando nun sitio como o Pazo Rubiáns, que é un xardín de excelencia e que é unha referencia a nivel mundial. En moitas ocasións o decimos, eu entendo que os vilagarciáns, e todos temos ese carácter, somos moito máis críticos co noso agora de xulgalo, pero dende logo a xente que ven a nosa cidade queda maravillado. Eso sí, cando se meten coa nosa, sempre saímos a defendela unha maioría de vilagarciáns. Estos son cousas do directo. Falamos máis de rúas e de inversións, con algunhas xa feitas ou recientemente. A Rúa Quinteiro, e fáleme tamén, aproveitando, porque empezamos nos quedan uns 10 minutiños, pero a mellora de viais no rural. Como está isto e cal é, digamos, que a folla de ruta, señor Varela? Ben, o decías moi ben, estaba citando, por exemplo, a Rúa Quinteiro en Trabanca Sardiñeira, que hai obras de saneamento, de mellorar parte do asfaltado, pero tamén estaba a Rúa Loureiro en Cornazo, que tamén se están acometendo pois obras de saneamento. Se acaba de reformar a Praza Bastos de Vilaxoán, se está en estes momentos facendo un investimento de aproximadamente 1 millón de euros tamén en melloras de camiños e de seguridade vial. Teño que decilo tamén, porque non podería non reflexar isto. É curioso cando os grupos da oposición, principalmente o Partido Popular, está demandando todas estas cuestións e dicindo que non se está atendendo ao rural, cando a realidade é que se está investindo máis no rural que no centro, e o dato evidentemente mata o relato, pero o máis curioso desto é que continuamente estamos levando emocións a pleno no que se piden melloras en diferentes zonas de Vilagarcía, e cando hai que apoialas, cando hai que apoiar os remanentes, non os apoiaron. Os orzamentos, cando presentan en todos estes anos os que se presentaron, non o apoiaron nunca. Todos eses investimentos non os apoian. Cando se congelan as tasas fiscais aos vilagarciáns, non os apoian. E despois están pedindo que se faga moita máis inversión, moita máis menos gasto, pero sin a posibilidade de ter os recursos. Eso é moi fácil de definilo nunha palabra, eso se chama demagoxia. Eso se chama demagoxia, claramente. O que hai é que, frente a unha oposición que intenta desgastar o goberno, eu entendo que a función da oposición é tratar de desgastar o goberno, pero hai que ter un poquinho de sentido da responsabilidade e tratar de beneficiar aos vilagarciáns. Frente a esa oposición que intenta ser destructiva, pois, dende logo, o goberno municipal vai a seguir traballando por todas as zonas de Vilagarcía para facer non soamente de unha zona, senón de todas as zonas de Vilagarcía
unha cidade atractiva. Durante estes anos, por exemplo, falaba antes da Praza de Vilaxoán, pero que antes se puso en marcha unha escola infantil en Vilaxoán, Sobradelo, dependendo pois de onde sea cada un defende que a súa zona, e tampouco contou co respaldo do Partido Popular no seu día. E a realidade é que, dende que se puxeron unha serie de servicios en Vilagarcía, como esa escola infantil de Vilaxoán non perdeu poboación. Eso pois é significativo que cando ti dotas a unha zona de determinados servicios consigue revertir pois esa despoboación que pasa en moitas zonas de Galicia. E a proba dela, por exemplo, como te decía, é Vilaxoán. O goberno municipal o ten moi claro, pese a eso o fácil, que non solamente pasa en Vilagarcía, senón a oposición en todos lados sempre di que non se fai nada no rural. Ben, pois en Vilagarcía o dato deixa moi claro que se está investindo en todas as zonas de Vilagarcía. Agora hai en marcha tamén pois un investimento na rúa Aquilino Iglesias ali no barrio dos Duráns, que va a permitir unha humanización importante. Están en marcha pois a mellora o ensanche da rúa Venceslao Fernández Flores, ali chegando ao Piñeiriño, que vai a mellorar a seguridade vial, atendendo as diferentes demandas que nos están facendo os veciños e veciñas de Vilagarcía, e as que quedan todavía evidentemente por facer. Nunha cidade sempre hai moitas cousas que facer e sempre hai cousas que mellorar. O que hai que valorar, na miña opinión, dun goberno municipal dun concello é si se está traballando en mellorar todas as zonas que sexa posible, de logo nos o estamos intentando. O saneamento na zona do Cornazo en Loureiro de Galufa e tamén no Camiño de Arregueira. O saneamento sempre é moi, digamos que moi sensible pola contaminación. O saneamento, eu teño un concelleiro que dende o principio, eleva comigo dende o principio, que Lino Mouriño, na que todos os veciños de Vilagarcía poden decir que están con el, estiveron con el múltiples ocasións, me o leva dicindo dende fai moitísimo tempo, que é certo que son inversións que ao mellor non son tan lucidas pois como unha humanización por arriba dunha rúa, pero a realidade é que cando non funciona un saneamento se nota moito. E por eso se leva feito un esforzo inversor en saneamento en Vilagarcía, na nosa cidade, moi importante durante todos estes anos. E o que queda por facer? Pouco a pouco temos que renovar todas as nosas tuberías. Calquera pode entender que non se pode facer de golpe, porque abrir unha zanja, empezar a cambiar tubos é o máis costoso. De todas as obras que realizamos, o máis costoso é o que non se ve. Moito máis que o que se ve, claro. En eso se está traballando, pois unhas veces con fondos propios, outras conseguindo financiación europea e outro pois petando na porta a outras administracións para que tal a Diputación? Como van os proxectos e os acordos de axudas coa Diputación? Ata de agora, pois é unha Diputación que está comenzando, leva xa un tempo, pero ha mantido pois os cambios con respecto á anterior Diputación son bastante máis casi estéticos que de contido. Eu pedía unha cousa moi clara e de momento eso continúa, que ese plan único, ese plan concellos, que significa? Que os fondos que nos transfira a Deputación de Pontevedra é o Concello Vilagarcía e o resto dos concellos da provincia de Pontevedra quen deciden que se gasta esa financiación. É un modelo diferente a outras diputacións, por exemplo, a Diputación de Ourense non o ten, na que a Diputación decide en que hai que destinar eses cartos que van para os concellos. Non era así na Diputación de Pontevedra e de momento se vai a manter. O que lle pido tamén pois é que manteñan outras cousas, como é a Rede Ágora, que estaba falando dunha mobilidade sostible, de humanización, sei que se había feito un esforzo inversor por parte da Diputación moi importante, e sería unha pena que se acabase, ou tamén pois as políticas de igualdade que se enrolou a Diputación de Carmela Silva, que se rematasen, dende logo sería un erro, por vir de outro goberno anterior. Eu sempre lle dou un voto de confianza, falaba antes da Xunta de Galicia, eu lle dou ese voto de confianza a ver se se fai ese investimento tan necesario para os concellos galegos e para o Concello de Vilagarcía, e a Deputación o mesmo. O que esperamos é que lle dé a importancia a nosa cidade que merece, que ao final somos, por poboación, a terceira cidade da provincia de Pontevedra despois de Vigo e Pontevedra. Casi, ao lado de Vigo. Non, é dicir, eu dende logo, Vilagarcía ten a súa propia identidade coas súas diferencias. Eu me gusta moito Vigo, me gusta moito Pontevedra, pero dende logo eu, se tivera que decir... É máis bonita Vilagarcía que Vigo, o que pasa que en Vigo hai moita máis xente.
Seguro que non nos está escoitando o alcalde de Vigo, pero eu estou encantado. A nosa cidade é a cidade máis bonita do mundo, máis que Vigo, que Pontevedra ou que o resto dos concellos de Galicia. Varela, pero algunha reforma, algunha obra ou mellora en infraestructuras deportivas que resaltar no día de hoxe? Moitas, ese é outro dos mantras que está intentando pois colar a oposición de que non se está facendo un esforzo en deporte. Creo que durante estes anos, creo non, o afirmo, fai moito tempo que non se facía un esforzo inversor en deporte como fixo este goberno nos últimos anos. Xa solamente en marcha agora estamos falando da reforma do pabillón de Fontecarmoa, que estamos para corrixir problemas estructurais do tempo dese pabillón. Estamos falando de un investimento de 2 millóns de euros, pero que se está tamén reformando a piscina municipal e traballando na futura ampliación da piscina, pero que se acaban de cambiar, se van a cambiar, mellor dito, todavía non están, pero xa está a financiación e xa está a licitación. O campo de herba artificial do Manuel Jiménez e de Verdón, pero que tamén se vai a resolver problemas no pabillón de Carril. É dicir, se leva feito un esforzo inversor en instalacións deportivas moi importante. Quedan por facer, por exemplo, é necesario unha reforma na pista de atletismo, pero todo o mundo tamén ten que entender, eu creo que entende, que non se pode facer todo a vez, que temos a sorte de haber heredado como goberno municipal, gracias aos esforzos vilagarciáns, dunhas magníficas instalacións, de moitísimas instalacións, probablemente non comparable con poboacións do tamaño da nosa cidade en toda Galicia, pero que eso tamén exixe un esforzo inversor moi importante, porque como todos nos vamos facendo maiores, as casas, as persoas, eso require un esforzo de investimento moi importante, en eso que se está traballando agora. É das políticas na que máis investimentos se está realizando. A mí me encantaría poder dar directamente moitísimos máis cartos aos clubs deportivos da nosa cidade, pero que o esforzo importante que se está facendo é que teñen unhas instalacións acorde ao que merece o seu esforzo e a cantidade de nenos e nenas de Vilagarcía que practican deporte. Eu lembro que hai cidades en Galicia no que cobran por ese uso das instalacións, en a nosa cidade non se fai, porque entendemos que é mellor para a práctica do deporte. E o poucos cartos que poidamos ter para repartir entre os clubs, dende logo teñen que ir para a base. Señor Varela, creo que fixemos un bo repaseño por varias das cousas de Vilagarcía e dos proxectos. Unha última opinión e quedamos para outro día. Ben, non, é dicir, poderíamos estar falando todo o programa, pero non seríamos xustos co restos convidados que seguro que tamén queren falar, non? Dende logo, é dicir, vivimos nunha cidade moi atractiva, moi dinámica, agora chega un momento de moito bullicio na nosa cidade, o que temos que seguir facendo nós como goberno municipal, pese ao ruído, pese ás críticas de sempre dos grupos de oposición, seguir escoitando os veciños e veciñas, seguir traballando, seguir investindo en todas as zonas e lugares da nosa cidade. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Falaremos e falemos noutro día, noutra ocasión. Moi boa noite, moitas gracias. Nada, moitísimas gracias a todos. Nos vamos a publicidade da man dos copatrocinadores, volvemos e recibimos a Sito Gómez, alcalde de Moraña. Repasamos con él, lóxicamente, que ademais é novo na política, repasamos con él este concello importante da comarca de Caldas. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo
para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo estamos con todos vostedes, continuamos en Falemos e falemos do Concello de Moraña e para elo contamos e lle damos a benvida a Sito Gómez, alcalde deste Concello. Moi boa noite, benvido. Moi boa noite, moitas gracias por convidarme a este programa de Falamos. Moitas gracias. Que ademais é, digamos que, para vostede é unha novedade, non? Porque vostede antes de maio do ano pasado dedicábase a outras cousas, a outras actividades, non? Exactamente, para mí é unha novidade, pois é todo, desde hai 9 meses para cá, pois desde que entrei na política, pois é todo novo para min, e iniciándome en este curso, para min é unha alegría, é un placer estar aquí con vos. E tamén cos veciños, como lle vai, que valoración fai a nivel personal, logo falamos da política, pero a nivel personal este cambio de vida, cambio de ritmo, de actividades, de reunións, como lle vai? Pois valoro moi positivamente. Para min, como comentaba, hai 9 meses que iniciei esta andadura e, para min teño que agradecer moito aos veciños que, ao fin e ao cabo, ca honestidade que teño e ca humildade que teño, pois eu estou aberto sempre para escoitalos e para corrixir e intentar solventar esas necesidades que moitas veces me plantean ali no Concello. O do servicio público xa lle vai na vena e no compromiso, pero o da relación cos colectivos deportistas, culturales, deportivos ou culturais, eso xa estaba metido moito neles, non? Sí, exactamente. Eu xa estaba, era o presidente do Club de Fútbol de Moraña, e tamén tiña 5 asociacións que, na que eu era o seu presidente e, ao fin e ao cabo, estaba realizando actividades e, estaba... Gustalle eso, non? Exactamente, gústame axudar e, todas aquelas ideas que eran boas, que se podían levar a cabo, aí estaba eu para axudar a eses veciños. E ainda sigo, calquera asociación que queiran se constituir ou tal, como pasou nestes casos hai pouco tempo, eu estou aí para axudarlle como alcalde e como veciño, principalmente como veciño, que ao fin e ao cabo todos somos iguales e todos estamos aí. Como topou o Concello? Como está o Concello e que lle podemos decir xa aos veciños de Moraña, pero tendo en conta que tamén hai que explicar para que o resto dos veciños nos entendan, os de Moraña, os de Ribeira, os de Noia, os de Pontevedra. Exactamente, topei o Concello cunhas arcas saneadas, con uns proxectos que xa estaban desarrollándose en marcha, e ao fin e ao cabo con outras necesidades que unha vez que cheguei aí vemos que fan falta e así estamos traballando para que esas pequenas cousas que poidan realizar e se poidan levar a cabo. Orzamentos, uns 2,7 millóns de euros aproximadamente? Sí, exactamente, temos un orzamento pequeno porque somos un concello pequeno tamén. Temos nos nosos ingresos son un dos máis pequenos de toda, casi de toda a comarca, de todo a provincia. As nosas tasas, impostos, son as máis baixas e podemos estar orgullosos delo, que os nosos veciños son os que menos impostos pagan. Sabemos que para os que paga é moito, pero podeno corroborar e comprobar con moitos concellos que somos o que menos impostos temos da provincia.
Deste xeito, de que maneira se está beneficiando o comercio local, de que maneira, bueno, os polígonos industriales, as industrias, hai moi boas industrias ali asentadas, non sei, un día destos, ademais, facía unha visita oficial. Como van estes polígonos, como está a demanda de novas asentamentos de novas industrias? Que pode contar sobre isto? Sí, exactamente. Nós, bueno, temos dous polígonos industriales en Moraña, está o polígono das Fieiras e o polígono de Mirallos. O polígono de Mirallos, bueno, hai algunhas parcelas disponibles que se están, bueno, xa hai xente xa negociando para a súa construcción e facer esas naves, construir eses sitios. Novas empresas ou ampliacións? Ampliacións, creo, sí. Creo que hai ampliacións e non sei se son novas empresas de outras... Bueno, pero nos casos é boa idea. Sí, é unha noticia. Exactamente, é unha boa noticia. Nos aínda así, pois, aí fai pouco, pois, recondicionamos con un proxecto o parque empresarial de Mirallos, con saneamento, que non tiña saneamento. Intentamos poñerlle os servicios todos para que, ao final, pois, fomentar bueno, que as empresas, pois, que veñan a Moraña. E, bueno, aínda así temos como comentaba, temos tres grandes empresas en Moraña que, bueno, na que traballan moita xente. E, bueno, desde aquí, pois, damos as gracias que cheguen a Moraña e que den traballo a moitos morañeses tamén. E no tema do comercio, pois, seguimos apoiando o comercio, seguimos con actividades que se fan no Nadal para fomentar ese comercio local, e agora, pois, vamos a seguir, pois, fomentando a través dun plan que ven de Diputación da túa man, para facilitar ese comercio, eses locales comerciales do rural, pois, para que poñan en valor esas necesidades que teñen. Porque Moraña, dende o punto de vista turístico, ten moito tirón, ten moito pazo, moita senda, lógicamente despois están as festas. Podemos falar un pouquiño delas, pero aí hai moito valor patrimonial, non? Exactamente, temos, bueno, un gran elenco turístico de actividades. En este caso podemos nos referir ao turismo religioso. O turismo religioso temos dúas grandes romerías, que é a dos Milagros da Mil e a romería de Santa Xusta de Moraña. Tamén temos dous pazos no que, bueno, realízanse actividades, tamén eventos. E tamén, pois, ademais deso, pois, temos a Vía Mariana, unha vía que cada vez está collendo máis auge, e na que están pasando máis peregrinos por ela, e tamén as vías saludables, que temos que moita xente, pois, se desplaza a Moraña para recorrer esas vías, sí. Eso está de moda. É como non... Pero, e as gastronómicas? É como non as gastronómicas, exactamente. Como non as gastronómicas, a nosa referente, a Festa do Carneiro ao Espeto, unha festa declarada de interés turístico autonómico, que, bueno, que pouquiño a pouco nos quedando pequena a carballeira, porque o ano pasado abrimos os lotes e en unha semana, pois, xa tuvemos que cerrar. Eu pedín disculpas aos meus veciños que me viñan a pedir máis lotes, pero, bueno, o aforo é limitado na carballeira, non podíamos ampliar máis. É grande, pero... É grande, pero a afluencia de xente, si, chegamos a superar os 5.000 veciños, si, comensales e persoas o día da festa. E despois tamén, pois, temos outras festas tamén gastronómicas que este ano se recupera. Para min é unha alegría que se recupere a Festa do Porquiño a Brasa en Amil. Despois dos tempos de pandemia tuveron que paralizar. Eu sempre estuve aí para intentar recuperar esa festa. E a min enorgulléceme este ano que esa xente que volva a coller a festa do Porquiño a Brasa. E como non, tamén, pois, temos outras festas, como é a Rapa das Vestas de Amil, que tamén é un referente na nosa comarca, sí. Home, claro. Póñalle fechas
Poñalle fechas ao carneiro espeto, ao porquiño e a rapa das bestas. Sí, a rapa das bestas é a primeira que temos, é o día 14 e 15 de julio. E o carneiro ao espeto é o 27, 28 e 29 de julio este ano, e despois temos o porquiño á brasa, que é o último fin de semana de agosto. De agosto. Sí. Bueno, o sea que xullo, mediados e finales de xullo hai que ir a Moraña, e a mediados de agosto tamén. Exactamente. Nos queremos a todo o mundo en Moraña, non fai falta que veñan nesas épocas que o da rapa ten recibimos. moita importancia o día da festa, pero ten moita importancia que haxa o cabalo no monte, non? Exactamente, é unha repercusión. Porque Moraña ten moito monte, ten moita superficie forestal, eso é unha riqueza, pero que tamén o cabalo axuda non só a limpiar e a todo isto, sino que tamén é unha maneira de complementaria de economía e de moitas cousas, non? Exactamente, sí. É un, bueno, ao final, pois, limpian os nosos montes e, bueno... Pero a máis é un animal bonitísimo. É un animal moi bonito, sí. O ano pasado, pois, unha anécdota que podo comentar, se pode... Hombre, por favor. Pois ali estuven tamén aloitando ali a estas bestas. Era un compromiso que me prometín aos nosos veciños que se eu era alcalde, pois ali estaría loitando. Bastante ben, o que estuve en un mes bastante fastidiado dunhas costillas, pero bastante ben, sí. Bueno, pero vostede está fuerte, porte. Sí, bueno, sí, pero bueno, ali... Hai límite de edad por arriba? Para ser aloitador? Non hai límite de edad. Todo aquel que queira, bueno, reúna as condicións que pode axudar e aloitar en ese... Como están as obras? Como temos as parroquias en Moraña? Pois as parroquias, sí. Eminentemente rural. Exactamente, Moraña é un concello rural e as parroquias é un dos pilares fundamentales do noso concello. Temos o concello de Moraña distribúyese en 9 parroquias e, bueno, na cal, pois, estamos levando o mantemento de todos aqueles viais que, bueno, que este ano, por desgracia, co tempo que tuvemos en inverno, pois había o firme deteriorouse bastante. Concretamente, estas semanas estamos facendo o plan e os bacheos desas carreteras. E, bueno, estamos tamén co tema dos lavadoiros, pilóns e palcos, que é unha das subvencións que solicitamos e que vamos a realizar eminentemente. Pero, bueno, tamén, pois, preocupámonos por aquelas preocupacións que moitas veces, pois, que mandan os veciños, e, bueno, é que o concello, pois, ali estamos para poder axudalos en todo o que necesitan. E renovación do alumeado público, todo con baixo consumo destas bombillas LED, e isto é unha inversión importantísima, non? Porque nas máis de 740.000 euros nas 9 parroquias, non? Exactamente, é unha das inversións máis grandes do que estamos a realizar agora no concello e que se realizou de hai moito tempo. Bueno, isto vai beneficiar, e xa está beneficiando os veciños, que moitos, pois, me paran pola rúa e me comentan que, bueno, a iluminación é máis eficiente, e despois exactamente o nivel que vamos de aforro que vai conseguir o concello, que eso vai ser bastante, comentaronme desde de un 60 a un 70%. Eso, pois, vai repercutir moito nas arcas do concello e, bueno, principalmente, pois, no servicio que se presta, que, bueno, que a luz, pois, é moita máis intensa. Bueno, acométese en toda a totalidade do concello, nas 9 parroquias, e o concello pasará xa a ter, bueno, iluminación xa LED en todos os sitios, sí. Multiusos de Santa Lucía, como está iso? Sí, o Multiusos, pois, é unha obra que, bueno, que se realizou hai 5 anos, unha obra de gran envergadura para o concello, na cal en ela se realizan moitísimas actividades e, bueno, fai un mes ou así, pois, había, bueno, unha entrada de agua. Eso solucionouse, subiron ao tellado, parece ser que había
algunha tella que se movera por estes temporales que hubo en inverno, e iso pois é unha obra das que está xa bastante corrixida, xa está en total corrixida. Campo de fútbol de Mirallos. Sí, campo de fútbol de Mirallos. Está abandonado, dice Marcos Suárez, o BNG. O campo de fútbol de Mirallos, exactamente. Esa é unha obra das máis importantes. É unha obra da que, no seu, cando cheguei aquí, ca alcaldía, pois reunime con Diputación. En todo momento, eles puxéronse a disposición nosa para rematar esa obra. Esa obra empezarán en estas semanas xa a primeira fase, e a continuación será a segunda fase con un investimento de 400.000 euros, unha obra que vai un orgullo para Moraña, porque vai ser unha obra das máis importantes para o concello, xa que, bueno, na contorna, pois sempre o campo de fútbol de Mirallos foi un privilexio, foi era o referente, exactamente, era o referente do club, e ao fin ao cabo pois é unha obra que estará acabada en canto poidamos iniciar as obras. A primeira fase era para iniciarla xa antes, pero pois ca climatoloxía deste ano pois non podemos empezalas, pero esta semana e a próxima pois iniciaránse esas obras. É un referente para o Club de Moraña e para todos aqueles morañeses. Quedará un campo pois que será casi a envidia de moitos clubs da provincia e quizás de Galicia. Escola de Música? Sí, a Escola de Música, pois a Escola de Música é unha escola que estamos no seu punto máis áuxido, con 78 alumnos, sí, en a que, bueno, moitos deles pois están aprendendo e que, bueno, que moitos ao final pois salen con carreiras profesionais, sí. 20 anos cumple, non? Sí, que 20 anos, exactamente. 20 anos cumple este ano, sí. Saneamento. Sí, o tema do saneamento. No tema do saneamento pois estamos acadando casi a súa totalidade. Sabemos que ainda quedan moitos saneamentos por poñer, pero, bueno, son quizás os máis complicados, porque hai sitios que sí que o estudio é moito máis complexo, porque a mellor temos que pasar por sitios privados, temos que, bueno, facer cousas que, bueno, que temos que leválas ben a cabo. E, bueno, estamos xa con proxectos no Souto, 2 proxectos, un empezou esta semana, un proxecto bueno, que a condicionamento e máis a reposición do saneamento, e outros que van a empezar tamén ali no Souto, e que, bueno, pouquiño a pouco pois vamos intentar pois restablecer esas conexións que eu desde aquí pois pido disculpas a moitos veciños que eu acabo de chegar, pero que sí que me piden pois que é un servicio prioritario para eles. Claro. Entonces eu poñerei todo o meu empeño pois para intentar subsanar esas deficiencias e que todos os veciños pois poidamos ter ese acondicionamento ese servicio prioritario para eles. E para os maiores, que hai en casas de maior ou en centros de... Para os maiores, sí, podemos falar en política social. En política social, pois, é a miña máxima prioridade. Eu paso moitas horas ca asistente social, en política social, informándome para que todos, porque, bueno, por desgracia, a poboación vai se embellecendo, hai moita necesidade, entonces, bueno, pois constitueuse agora outra Casa do Maior, hai uns meses, na cal, bueno, pois, cada vez pois hai máis usuarios dela, e, bueno, e tamén non podemos deixar atrás o servicio de atención ao fogar.
na cal estamos aportando casi 500.000 euros e ainda estamos incrementamos agora, había unha deficiencia de horas, pasando agora pois a ter todos o servicio xa con todas as horas prestadas para que non haiga demanda desa situación. Para min é unha, bueno, como comentei, é algo prioritario porque a atención no fogar incluso é moi favorecedora para moita da xente que non ten que salir da súa casa, que se encontra mellor e que pode convivir nela, non? Porque non hai ese desapego a ter que ir a outro sitio, non? Exactamente, moita xente, bueno, nós temos as dúas versións, temos a casa do maior, porque hai moita xente que, bueno, non ten a nadie na casa, a asistencia no fogar, pois a mellor van unhas horas, pero a gran maioría das horas están solos, teñen unha soledad esa. Moita xente, pois eu acórdame unha señora que, bueno, non quería ir para a casa do maior, convencémola en ir e agora está pois contentísima, porque estaba sola casi todo o día e agora está acompañada, ten actividades, fanlle moitas cousas e ao fin ao cabo pois vese realizada. Pero habendo alguén na casa, tendo familia na casa ou tendo algún, a axuda no fogar é importantísima. Sí, é importantísima, sí. Para certos traballos, para certos servicios, exactamente, para limpieza, para bastantes cousas. E, bueno, en política social, pois, estamos seguindo traballando en elo, pois, tamén, pois, ademais do servicio do SAF, ademais das casas do maior, tamén temos as guarderías, que temos ao seu pleno funcionamento, con todas as plazas completas. Temos, bueno, levamos tamén o plan Madruga no colexio, un plan Madruga que moitos pais pois sí que necesitan, porque, bueno, teñen que marchar a traballar cedo e non teñen con quen deixar eses nenos. Pois o Concello tamén aporta, temos o que é o plan Madruga. Tamén temos as escuelas deportivas, unhas escuelas deportivas para todas de distintas actividades, na cal tamén pois temos a ximnasia de mantenimento para os nosos maiores, na que todos os días pois van facer algo de deporte ao pabellón. Temos tamén os cursos de natación no verano, cursos de natación que moita xente demanda tamén. E, bueno, e tamén non nos podemos olvidar do centro de Alzheimer que temos na Lente, que cada vez pois hai máis usuarios. Onte pois eu estaba ali presentando un curso para esa xente que, bueno, ten enfermos na casa de Alzheimer, para, bueno, estes cursos que lle facilitan pois aos seus familiares como poder cuidalos e como poder tratalos. E, bueno, e tamén pois quero comentar que o Centro de Saúde de Santa Lucía, o Centro de Saúde de Santa Lucía, tuvemos problemas, no cal, bueno, pois, sabe moitos veciños de Moraña que hubo problemas non por disponibilidade de médicos, porque todos os médicos temos a gran ventaxa de ser un concello no que as 3 plazas disponibles que temos no concello de Moraña están xa cubertas, o que é que naquele momento pois había 2 plazas dúas facultativas que estaban de baixa e non había, só dispoñíamos dun, pero agora a estes momentos pois temos a gran ventaxa de que temos os 3 facultativos traballando e tamén temos a nova pediatra que hai unha semana pois se reincorporou ao centro de saúde. Entonces, agora o noso centro de saúde está completamente xa con todos os facultativos e funcionando, sí. Funcionando plenamente. Esos servicios son de agradecer para os veciños. Exactamente. Porque ainda que Caldas, o PAC, o Punto de Atención Continuada de Caldas, queda próximo, pero, bueno, sempre é mellor ter o médico de cabeceira. Sí, exactamente, que personal, sí. Nós, naquel momento, pois, tamén hai que recordar que acudían facultativos polas tardes, que viñan de facer outros servicios, na cal agradecemos aquí. Desde aquí me gusta agradecer
a eses facultativos de Moraña que tanto traballan e tanto luchan por os seus pacientes, e, bueno, é estes que viñan de outros concellos para prestar servicios ali no noso centro de salud. E, bueno, pois, agora, pois, eu creo que temos xa todo completo. En pouco tempo tamén empezaremos ca ampliación do novo centro de saúde, un centro de saúde pois que é moi necesario tamén para Moraña, porque, bueno, leva moito tempo sin actualizarse, e ao fin e ao cabo, pois, os morañeses tamén necesitamos e temos que ter un centro de salud como o resto dos concellos limítrofes. Fixemos un bo repaso, creo que por toda a situación e por todos os temas do Concello importantes. Cales son outros? Enumere un pouquiño os compromisos que vostede adquireu de proxectos importantes para esta legislatura cos veciños de Moraña. Cales serían? Pois mira, un dos proxectos máis importantes, e creo que eu entro novo en política, pero eu creo que en política non todo vale. Eu creo que en esta obra, pois aí a política moitas veces non ten por que meterse aí. Estou falando da carretera de Rebón, unha carretera que hoxe en día parece un camiño. Unha carretera que no seu día, pois, as palas da Diputación estaban xa ali para executar a obra, uns terrenos que xa tiñan comprados, e, bueno, da noite para a mañán, pois, un cambio de goberno na Diputación fai que esas palas se saquen dali e ao final non se toque nin no vial, nin un aglomerado, nin un pintado, nin nada. Os veciños, ao fin e ao cabo, pois, están aí, porque non só os veciños, moitas veces non hai que catalogalos por ideoloxías políticas. Eu son alcalde aquí de Moraña e son alcalde de todos, dos que me votan e dos que non me votan. Por eso, as obras hai que facelas para todos. En ese caso, pois, esa é unha prioridade moi grande para os nosos veciños, que ao fin e ao cabo, pois, entonces, pois, foi unha das primeiras tamén reunións que mantuven ca Diputación. En todo momento me abriron os brazos e dixeron que se fará ese proxecto. Están xa, desde aquí podo comentar que xa están cos proxectos, están redactando os proxectos, xa hai zona traballando en campo, e pronto, pois, unha vez que teñamos os proxectos, nos reuniremos con eles para intentar levar ese gran proxecto que ao fin e ao cabo pois xa tiña que estar feito. Pero, bueno, desde aquí comprométome, e así yo fixen fincapé ao presidente da Diputación, que ese é un proxecto que temos que sacalo adiante sí ou sí. Entonces, pois, estamos xa con ese proxecto. E despois, bueno, o que comentábamos tamén, o do campo de fútbol, un proxecto que temos cunha inversión moi importante, e tamén un dos proxectos tamén que vai simbolizar un gran avance para Moraña, pois é a primeira fase da esplanada de Mos. Un proxecto de unha gran magnitude que comeza agora pola primeira fase, unha primeira fase que vai ser o desarrollo dun aparcadeiro, un aparcadeiro para facilitar os chamados disuasorios. Exactamente, un aparcadeiro disuasorio para que a todos aqueles que cheguen a Moraña pois teñan un sitio idóneo onde aparcar. E continuaremos pois desarrollando esas fases para adecentar todo o que é a esplanada de Mos. E, bueno, despois outras actividades e outras instalacións deportivas que sí que seguimos fomentando. E de colexios, mantendo e todo eso. De colexios, sí, colexios, bueno, pois no colexio podemos decir que mantuvemos reunións con a Secretaría Xeral de Educación para que, bueno, a casa do conserxe, unha casa que levaba abandonada a tempo, pois nos deran uns cartos que foron 30.000 euros para a primeira fase. Unha fase que acondicionamos xa o exterior, que se puxo o seu tellado, puxose xa a carpintería, e agora, pois, na segunda fase, pois, deixarémolo xa rematado. Ademais de outras obras menores que se fixeron no colexio, e unha tamén moi grande que, bueno, ao fin e ao cabo levan
lévano no colexio é o pabellón municipal. A cuberta cambiouse íntegramente, a cuberta do pabellón para que os nenos poidan disfrutar desas instalacións. Pois, señor Gómez, como se atopou nesta primeira experiencia, nesta primeira entrevista como alcalde? Pois moi ben, é un placer, como comentei anteriormente, é un placer estar aquí sempre nesta casa, e bueno, pouquiño a pouco pois irei aprendendo, porque necesito aprender moitísimas cousas aínda, pero bueno, con vos é un placer estar aquí. O importante é a actitude e vostede tena. Sí. Que lle gostaría de dicir? Moi brevemente do que eu non lle preguntei para os veciños de Moraña. Sí, pois nada, pois eu nada, eu comentarlle a todos os veciños que estou á súa disposición, que teño ganas de traballar, que veño con moitas ganas de traballar, con moito esforzo, e bueno, é que me teñen á súa disposición, que seguirei sendo humilde como son, e con toda a voluntad. Estuvo ante en Santiago? Sí, o sábado, sí, estuvemos o sábado, sí, na presentación, sí. Bueno, que lle pareceu e que solamente en 20 segundos é boa, digamos que para Moraña e para vostede é importante esta nova legislatura con goberno do seu color? Sí, exactamente, para Moraña, mas para todos os morañeses. Claro que é ter a Xunta neste caso de Man e tamén a Diputación de Man. Pois podemos chorar dun lado e chorar do outro. Entonces, para iso estamos e para buscar a financiación de outras administracións. Señor Gómez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitas gracias, moi boa noite e moita sorte. Moitísimas gracias a vostedes e moi boa noite. Moitas gracias. Nos vamos a publicidade, da man dos copatrocinadores, volvemos e recibimos a José Antonio Santamaría, patrón maior de a Confraría de Aguiño. Non o perdan, será dentro de un instantiño. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Pois lle damos a boa noite, a benvida e a boa noite a José Antonio Santamaría como patrón maior de a Cofradía de Aguiño. Moi boa noite, benvido, señor Santamaría. Que tal? Boa noite, boa noite a todos. Estábamos falando de que facía xa tempo que non viña por aquí, non?
Sí, bueno, eu se me invitan, aquí estou, para cando faga falta, ademais é un sitio bonito e agradable. Bueno. Como está a cofradía? Como foi... Bueno, primeiro, como foi o ano 23 hasta a Navidad? Logo falamos da Navidad ou de aí adiante. Pois o ano 23 estamos falando de casi 10 anos. Bueno, no, do ano 23. O ano pasado. Sí, o ano pasado, está contando co 13 xa. Pois, home, foi un ano que se caracterizou máis ben por a escaseza, sobre todo, do produto do marisqueo, sobre todo, pero do resto, pois, nós podemos darnos un canto nos dentes, como se decir, porque nós ao tener varias alternancias e varios recursos que poder aproveitar os meus mariñeiros, pois, realmente, pois, foi un ano bo. Podemos falar de que foi un ano bo, sobre todo mirando pois un pouquiño de reollo cara ao resto dos compañeros ou do resto das confrarías colindantes. A campaña de Nadal, a pasada, foi boa, non? Principalmente para o Percebe, que é onde vostedes son moi fuertes, non? Sí, claro. Son o mellor Percebe do mundo. Home, nós sabemos que é o mellor do mundo, que pasa que o que queremos é que a xente veña e que o probe cando é da festa de Percebe todos os anos e que vexa realmente que realmente se non é o mellor, é dos mellores do mundo. Despois falamos da festa, pero nestes Navidades o mellor Percebe, o grande, chegou a estar ben pagado, non? Sí, porque, bueno, douse tamén a casualidade de que, bueno, casualidade podémoslo chamar así entre comillas, porque o mal tempo pois non axudou nada, como sempre. Entonces, claro, vase aqueles días determinados, ademais de ir aqueles días determinados vas con mal tempo, hai aquela demanda de Percebe, o Percebe pois nesa época como casi todo marisco, pois na época de Nadal, pois dispárase, e entonces, claro, pois o Percebe pois sempre ten aí un primeiro lugar, por así dicirlo, tanto en precios como en demanda. Fálase o anduvo por aí polos 200 e pico de euros o kilo? Sí, 220 e algo, se mal non recordo o kilo, non sei se foron un lote de 4 ou 5 kilos, sí. E a cuestión, para que teñamos un pouquiño de datos, non só a xente do mar ou a xente que lles coñeza máis, pero a xente interior. Cantos socios ten a cofradía? Pois a cofradía de socios debemos de ser ao pé de 200, máis ou menos. 200. E desos 200, 160 o Percebe? Deses 200, 180, 188. Por aí. Prácticamente temos o permiso do Percebe, témolo o 90 e pico por cento. De feito, somos unha das cofradías, por non dicir, somos a cofradía punteira de todo Galicia, tanto en kilos de extracción como tamén en mariscadores, en percebeiros. Falamos de kilos de extracción. O ano ou nas subastas por día, canto se suele andar? O ano é un pouquiño oscilante porque o Percebe é un produto que non podes mirar moito valorar cara ao ano, porque se veñen temporadas de moi mal tempo, pois ou de moi baixo precio, entonces o que facemos é cortar. Entonces aí xa varía un pouco a diario podo decir de que cando temos aqueles 2-3 días de Percebe, pois podemos falar ao mellor de 600 kilos, 500 kilos, máis ou menos ao día. Están ao día. Ao día, sí, ao día. Na lonxa, non? O mercado principalmente a onde van? O mercado antes era un pouquiño Barcelona, un pouquiño tamén a parte de Cantabria e incluso un pouco de Francia, pero agora xa estamos falando un pouco máis de moitos máis sitios, como na parte do sur, Francia, Italia, un pouco se chega tamén a Estados Unidos, por o que teño entendido. Agora todo cambiou un pouquiño porque co tema das redes e o tema do mercado por internet, pois a verdade é que agora disparouse un pouco e agora chega a sitios como quen di, pois impensables, a verdade. Bueno, é unha riqueza importantísima, non? Están no mellor sitio da ría, non? Parque Natural, Sálvora enfrente, Isla Atlántica. É o melloriño, non? Sí, bueno, nós estamos orgullosos totalmente do noso sitio onde estamos, no noso ámbito territorial, tanto de terra como de mar, estamos moi orgullosos e moi contentos. A verdade é que temos un sitio, pois, é un paraíso, tanto no mar como en terra, e en produción, pois, aí está a vista tamén, claro. E os cartiños que aporta para toda a xentiña de aí, non? Para todos os
os profesionais que vos dedicades a isto, non? Claro que sí. Eso é economía que queda aquí, Galicia que vai por todos os lados e a Guiño que viaxa por todo o mundo, non? É máis directa e indirectamente. Por eso lle digo, se son a campaña de promoción importantísima, non? Sí, a campaña de promoción xa nos intentamos dar sempre campaña de promoción, quizáis o que sempre demos igual ao mellor por error ou igual ao mellor porque tampouco non planteamos desa maneira, sempre o demos máis como sobre o Percebe. O Percebe pois surgeu de que éramos un grupo pequeno de xente que tiramos un pouquiño por esa idea, estábamos no Cabildo e bueno, dixemos, bueno, pois vamos a intentar convencer a xente para poder facer unha festa do Percebe como en outros sitios, que daquela eran aqueles pouquiños, e bueno, metémonos adiante, a xente daquela pois portouse mellor imposible, acórdome como se fora hoxe que cando fomos todos ao Percebe fomos a coste cero, o sea que o Percebe o que se foi, ningún mariñeiro pois nin se quiso pedir cartos, nin tampouco nin por a gasolina gastada nos seus motores, e bueno, foi algo que é algo para recordar, algo para ter aí, e despois de aí xa foi o boom de non decir o Percebe de Galicia ou o Percebe de Ribeira ou o Percebe da Costa da Morte, o Percebe da Guiño. Pero eso fai 25 anos. Bueno, vai facer 25 anos, non? Eso vai facer 28. 28? O que pasa é que temos, claro... Ai, porque pola pandemia. Houve 2 anos de pandemia que foi forzado por casi todo o mundo, e despois tamén houve un ano aí que houveron os problemas tal, tamén cortamos. Pero non sendo eses 3 anos, por eso digo eu que son 25 anos, 25 anos de Percebe, de festa de Percebe. De festa, pero non de pasar anos desde o primeiro. De que se empezou a festa foi 28. No 97, se mal non recordo, foi cando... Bueno, ustedes ainda son uns mozos, pero daquela eran uns chavales, non? Claro, no 97 éramos un pouco máis mozos, sí. A verdade é que sí, igual con máis energías tamén, por eso surgeu, eu creo que foi algo que foi un acerto ao 200% eso do Percebe, porque eso dou-nos un impulso, aínda que sempre hai que non pode ver ou non quer ver, pero ese impulso foi algo impresionante, foi porque foi a maneira de conocer o noso Percebe, non o Percebe de Galicia, sino o noso, e eso... Despois, cando é no mercado, cando é preguntan en un lado máis 8 para o Percebe de Guiño, eso é algo que non sei, que che enorgullece, non, por alguna maneira. Logo falamos das outras actividades e dos outros produtos que vostedes traballan, pero xa que estamos no Percebe, como teñen, digamos que a problemática coa competencia dos barcos, da potencia dos barcos, para regularizala. Vostedes, non sei como está este tema hoxe en día, pero me gustaría que falara del, porque vostedes, para ir a coller o Percebe a rochas e tal, necesitan embarcacións fora a bordo, motores potentes, non? Para que salvar as olas e o oleaxe e esta historia. Como lle deixan regularizar isto? E como teñen a situación? A ver, está regularizado un poquinho entre comillas, non? Porque o que o problema sigue existindo aí, un problema que ven xa non de Madrid, sino a nivel europeo, por a Comunidade Europea, e, bueno, que se basa no que é no esforzo pesqueiro. E o esforzo pesqueiro aí é onde está a equivocación, podemos chamar así, ou non querelo ver, como ás veces pasa en moitas por moitos organismos, e de que non quere reconocer de que o noso traballo non ten esforzo pesqueiro. Non ten esforzo pesqueiro porque calquera que xa non digo que nos dedicamos a ele, sino calquera que entende un pouquiño, que se dá de conta ao que traballamos, é un recurso como o Percebe, como a meixa, como a ourizo, como a navalla, como recurso específico sobre todo, non necesitan ningún tipo de arrastre, non necesitan que o motor sea, o sea, que o motor forme parte para poder pescar máis ou poder traballar dun xeito de poder, tanto en extracción como en calidade. Eso temos que facer nós manualmente, como toda a vida. Cando saltamos nas rochas... Aquí é por seguridade, non é por pescar máis. Claro, precisamente o motor collamos o máis potente, non só por cando vas a atracar, como nós lle chamamos a unha pedra, nas lanchas que temos hoxe en día, senón cando vas a recoller a esa persoa que vai co Percebe, entra rompiente, canto máis pronto saes do peligro, mellor. De feito, aí está para ver as estadísticas da xente que morría antes. O Percebe, neste caso o Percebe, é da que morra agora. Moi baixo ao nivel de antes, e non solamente por o que é estes motores, sino porque tamén vamos preparados de outra maneira, con trajes de neopreno e con capas de seguridade. Pero con todo isto, volvendo aos dos motores,
Estamos luchando, a burocracia aí, estamos luchando desde hai moitos anos. Pero en Bruselas ao mellor non saben pescar percebes, pero pescar percebe non, pero como funciona un motor e como se apaña percebe, eu a Bruselas non cheguei, pero eu cando me queiran levar ali eu en calquer momento, porque por a conta que me ten estaría onde faga falta, pero é que en Madrid xa cando eu empecé, acompañado do que é agora tamén é presidente da Federación Galega, José Antonio Sieira, pois estuvemos ali en Madrid enseñándolle un vídeo que nós graváramos traballando a percebo un día de mal tempo e ali quedaron impresionados, pero de quedar impresionados a darlle unha solución, pois aí foi onde quedamos nós viñámonos moi contentos, como en moitas ocasións ás veces de cando se fai algunha reunión ves contento porque diste, bueno, pois parece que vamos a sacar algo limpo, parece que tal, é claro, depois pasan uns días, pasan uns meses e tal, estamos no mesmo problema, levamos, non sei, ao pé de 40 anos, por decir algo, con este problema, sin poder regularizar. O único que nos dan cando é así, cando ao mellor se queren poñer outra vez de cheo con esta revisión, pois é disgustos bastantes, porque ter que salir desde a nosa costa, por así dicilo, porque o percebe está na costa, e nós salimos, estamos á boca da ría, ter que salir para fora, con un motor que nos obliga a ter 25 ou 50 cabalos, con unha embarcación de 6 metros, é lamentable porque no inverno precisamente, cando costa máis moverse con ese mal tempo, ou quedarse en terra e non ganar, sempre sales. E ao sair, pois, aí é onde está o problema, aí onde está o riesgo e o peligro. E xa digo, menos mal que, bueno, por a perspicacia ou por a experiencia ou por como vamos agora protegidos en outros aspectos, menos mal que non hai desgracias, pero realmente é algo que tocaste ti que é moi serio. Eso sigue sen resolverse. Sigue estando aínda entre aguas, por así decirlo. E o problema da mexilla cos bateeiros está solucionado? Hai acordo? Hai paz? A ver, paz sempre hubo, porque realmente paz eu nunca me levei mal cun bateeiro, conozco a moitos, ni nunca tuve problemas con eles directamente. O que pasa é que eles queren un recurso neso outro. Cal é a diferencia que nos achacamos sempre? É a mesma de sempre, quero dicir, creo que é máis básica, por non dicir outras, non? Que eles terán as súas tamén, que somos todos compañeros no mar, pero o problema básico é entendible, que se nós temos unha pedra, e nesa pedra hai percebe e mesilla, hai unha capacidade moito máis amplia de percebe de que mesilla. Se nós queremos que esa pedra se manteña para despois abrir a ela, se van antes a ela, van a quitar con todo, porque a maioría das lasas que nos chamamos das pedras teñen mezclado percebe ca mesilla. Entonces xa non é que eles queiran apañar o percebe, xa é que está no medio a medio. Entonces aí é onde surge un dos problemas. E despois outro, máis importante ainda, é que eles poden ter unha maneira de poder subsistir, por así decirlo, que si con facer outras cordas auxiliares, colectoras, outro tipo de zonas, para que nós o percebe que pega nas pedras, nós non podemos nin coidalo, nin podemos sembralo, nin podemos facer nada para melloralo. O único que podemos facer para o percebe, que non hai outro recurso igual, é vigilalo. E deixalo crecer. Vigilalo e deixalo crecer. Entonces, cando nos levamos casi un ano cas pedras pechadas, Por eso lle decía, e como se leva esta convivencia? Ben, gracias a Dios, o ano pasado foi un pouquiño cruda, por así dicirlo, pero bueno, este ano pasou un pouquiño mellor, porque este ano, como todos nos orientamos un pouco de ver os que somos de toda a vida de mar, anos de mesilla bons e anos de mesilla malos, igual que anos de percebe bons e anos millores. Aínda que algo pasa é que os produtos en xeral van a menos, pois este ano a mesilla foi moito máis densa, moito máis productiva. Entonces non houve nin problema para eles, nin problema para nós. Bueno, e o outro problema, ou a outra problemática que está encima da mesa sempre é o furtivismo, non? Tanto legal como ilegal. O furtivo legal non hai furtivo legal non hai. No legal, entre comillas, porque ás veces son algúns sí, claro, dos do sector, non? Non deixan de ser persoas si máis, non sei como chamalas, si peores ou millores. Para min son quizás peores, porque dedicándose a un recurso que é o deles, que é no que traballan eles, pois é verdade que é lamentable. Pero bueno, en todos os lados os hai. Para iso está a nosa vigilancia, para iso está a Consellería, e para iso nós temos en cada cofradía temos vixiantes, aínda que non poden facer o que
Que, a ver, non é fácil. Non é fácil cando ti vigilas a un furtivo, non é o mesmo que o furtivo, por ese caso, pois te vigila a ti. Ese é o problema máis grave, porque o furtivo, cando si é profesional, si é de entre xente que sabe o que traballa, realmente pois sabe como se traballa e sabe como traballan os vixiantes. Entonces aí é onde nós pois temos aí unha, non sei como chamalo, é unha desgracia que pero moita desa xente se podría, digamos que, pasar ao lado bo, que se podría dar de alta, podría sacar, podría incorporarse ao sector, non? Pero do que estamos falando agora non é solamente da xente que é inevitable, tamén a xente que necesita para comer non quer meterse nada, ou a xente que necesita para vicio, por así decirlo, non, drogas, para roubar, non, que necesita para cousas, para drogas ou para cousas destas, pois iso a xente vai ir igual. E xente onde que lle digas que non vai a ir o mismo. Sí, non se vai integrar. Non, que se lle den outras... Non, nós algúns incluso lle propusemos de poñerse na cofradía, facerle socios e tal, e despois hai algún socio, como en todas as cofradías, que sempre tamén fai as cousas que non debe, pero bueno, eso pasa como en todos os traballos e como en todas as cousas, sempre hai xente que non fai as cousas ben, e bueno, para eso están os vigilantes, non? Bueno, e logo despois, señor Santamaría, o principal recurso e o que máis andan nos 200 socios da cofradía é o percebe, pero logo temos a Meixa, temos Centolo, Ralla e Ourizo. No Ourizo sí que me gustaría pararnos un pouquiño, porque o Ourizo, que ademais é unha cuestión recente, non? Porque fai que 10 anos, 15 anos, o Ourizo estaba moi devaluado, non? Pero moitísimo. O Ourizo pasou de ser unha alternancia, por así decirlo, de un día, de unha temporada, de encargo, non? Máis que por encargo, de ir algún día que non tuveras a que ir ao mellor, pois de ir e dicir, bueno, pois por lo menos fago algo, e bueno, non tiña tampouco unha demanda boa, e entonces pois pasou de ser eso a ser algo necesario. Hoxe en día, na nosa cofradía, así como en moitas, o Ourizo é algo moi necesario para a entidade, para a economía, para todos os socios. Hoxe en día é moi importante. Canta xente vai ao Ourizo, cantos socios van ao Ourizo, cantas embarcacións hai, canto se colle, e a como vai máis ou menos o quilo? O de Ourizo é unha historia bastante interesante, a verdade, porque eu cando empecé isto xa ven de meus avós, xa non ven de agora. Antes traballaban cun arte un pouco, bueno, chamámoslle o que é o bicheiro, que era o espello, que lle chaman en outros lados, non? Que traballábase desde arriba, desde a embarcación, con especie de varas, con truéis e con tal, cando ibas 2 días ao ano, 3 días, no verán. Depois de aí pasou a ser máis xente e íbamos, bueno, empezamos un recurso de traballalo un poquinho máis tirando con apnea, a bucear, e íbamos sobre pedido. De sobre pedido quero decir que íbamos por aqueles kilos e aquel precio estándar. E daí non se movía a cousa. El cliente que pide isto é punto. Entonces, claro, que pasaba con isto? Que quitabas o ourizo e non lle sacabas rendimento. Nos casi paramos 2 anos, acórdome como se fora hoxe, cando vimos que estábamos facendo unha verdadeira locura. E víamos que empezaban a fallar outras cofradías no que era no recurso, e entonces cortamos e propusemos un precio mínimo de 3 euros. Entonces, daquela, pois, houve así unhas, bueno, houve cousas de leyes ou de historias e tal, entón entrou Ribeira con nós a traballar na nosa zona, traballar conjuntamente. Entón daquela pois foi cando propusemos de traballar de distinta maneira, porque de traballar con ese precio estipulado vimos que despois empezaban a vir máis compradores, máis demanda, logo pedían máis ourizo, e entón pois chegou un punto dado que dixeron, non, máis ourizo non, máis precio. Entón, daquela, pois, a Guiño foi a primeira que se pronunciou e puxo sobre subasta. Ao poñer en subasta, pois, nese mesmo ano pasou de ser 3 euros a 6 euros e medio de media. E despois de aí, pois, foi cando empezamos a indagar como poder sacarlle máis, quitar máis kilos, tal, e defender e procurar e manter o recurso como Dios manda. Daí tamén empezou a xente a vir a máis, porque a xente despois, pois, tiña o seu dereito a ir ao ourizo, e pasamos a ser máis ouriceiros, como todo, non? Por iso baixamos aos kilos, e, bueno, despois a demanda era bestial, porque ao fallar en moitos sitios, pois, claro, hai máis demanda e hai máis precio, e entonces, claro, ademais baixar kilos, pois, foi cando
moito da demanda basouse no que sempre estamos falando, unha porque non había produto, pero outra foi que tamén os cociñeiros que eu chamamos cociñeiros modernos, que bueno, empezaron a sacar do ourizo, a sacar petróleo, por así decirlo, entre o caviar de erizo que chamaban, o caviar gallego e tal, e bueno, delicatesen, poñelo en platos como gusto tal, como... Entón, ao final, eso foi o que realmente doi un punto, pero enorme ao valor. E dai foi cando empezamos a así manternos as mesmas embarcacións, pero chegamos agora este ano incluso a 20 kilos por tripulante. Son 20 kilos, pero 20 kilos que este ano, por exemplo, está levando unha media de 12 euros, é un bo xornal, é unha maneira de proteger o recurso, claro, que ese é o que buscamos. Costa, pero quero dicir, ás veces a xente costa lle entrar no... Claro, porque pasou de non ter valor gastronómico a ser unha especie de moda con moitísimo valor gastronómico. Hoxe xa están en conserva delicatessen, están en restaurantes, digamos que os premium e tal, e entonces, bueno, eso é unha maravilla, cando antes non se aproveitaba. Por eso non se consumía. Temos que dar as gracias a esa xente que realmente veu un filón aí para a gastronomía, non solamente para un filón para o noso produto, sino a gastronomía que... A economía que move hoxe en día, porque ademais, por exemplo, como ten moita man de obra, para facer unha lata de conserva, unha pequeniña dosis de conserva, leva moita man de obra e leva moito produto, co cal a lata sale bastante cara. Pois podexe decir en ese aspecto que, facendo cálculos aos compradores que nos veñen buscar o ourizo, podía salir en 12 kilos de ourizo 1 kilo. Claro, e incluso 14. De produto, un kilo de produto. Por eso que é normal que se pague. Agora botalle contas, ou botémoslle contas a que son 12 euros de media o kilo para xuntar 1 kilo. Claro. E aquí sodes a mellor cofradía, non? A que máis... Non sei se a mellor, pero sí que somos que máis extraemos. Claro, por eso. Estamos extraendo, pasamos de extraer, de feito, éramos os 50 e pico, cerca de 60 embarcacións, a unha media de 2 tripulantes, 2 con algo tripulantes, non? 2 e pico, estábamos extraendo, pois, sobre 3 toneladas e pico ao día, non só sin contar Ribeira. Eso é unha maravilla. E agora estamos en 2 toneladas. E a raia, que facemos coa raia, co centolo e coa ameixa? A raia é un produto que nós realmente non traballamos non sendo no verán. É un produto que, cando vamos a pescar, pois sempre hai algún barquiño ou algún tal que pode extraer algunha e vendela, lóxicamente vendela en Ribeira, porque é onde realmente hai unha demanda maior, un mercado maior con máis compradores. Pero a nosa raia, prácticamente a nosa cofradía non traballamos. E a ameixa como está indo o ano, señor Santamaría? A ameixa vai moi ben de precio. O que pasa que a ameixa agora temola pechada porque realmente non hai tempo de ser a ameixa, pero solamente por o chea que está máis vacía, pero de todos modos a ameixa pois é algo que se fala en todos os lados, non é así como nos recuperamos a nosa playa, os que estuvemos na nosa directiva, recuperámola despois de 3 anos de estarnos aí, pois a playa, por así dicilo, pois agora foi a menos, e non somos nós. Agora é onde se conta en toda a prensa, en todo que é verdade, que a ameixa pois pasou de ser a babosa, estou falando, é máis a ameixa rubia, pasou de ser unha ameixa que nós era a que tiñamos a ser nada, polo menos baixou un 40 ou 50% de produción. E que plan hai? Sementeira, resementar? Sí, noso plan de traballo que temos de futuro, por non decir que é o que levamos todos os anos, é un plan tanto de sementeira como de traballos para a limpeza tanto de depredadores como de liso, como de algas, pero bueno, ese é o que levamos facendo desde aí anos. O que pasa que algo pasa, sí, algo pasa na produción. Nós non temos, por decirlo así, a suerte, non temos a suerte, non temos a mala suerte que tuveron moitas cofradías que tuveron moita mortandade, sobre todo por o que é a agua dulce, non? Nós non, a nin nos chega prácticamente nin a mitad, pero si houve moita falta de marisco en toda a ría de Arousa, a falta de marisco. O por qué? Porque pois podemos achacar en varias cousas, pero están aí na Consellería, tanto na Consellería como nas federacións, a 3 bandas e máis as universidades, facendo un traballo aí, a ver como podemos facer, a ver cal é realmente o problema, e dentro do que
do que se poda actuar. Nós sempre temos que valorar o mismo, que sempre o digo con meus compañeiros, se o problema é noso, ten unha solución. Noso quero decir que non facemos as cousas ben. Pero se nós ainda facendo as cousas medianamente ben, non hai produción, aí é onde é un verdadeiro problema, porque aí sí que non nos podemos meter en algo natural, aí é onde xa temos que botar mandos da xente que sabe, a ver se podemos buscar de outra maneira. Os científicos... Oxalá fora o problema noso, oxalá. Temos un minutiño ou dous. Véndame a festa do Percebe de Aguiño. Que podemos decir? O Percebe de Aguiño se están preparando? Sí, bueno, pouco a pouco. Ainda empezamos un poquinho, presentámosla agora en Semana Santa. Será o, se non mal non recordo, que está un poquinho con moitas cosas na cabeza. É o 28 de xullo. E, bueno, que podo contar? Podo contar que cada vez somos máis xente ou hai máis xente na festa. É unha festa moi familiar. Iso vese non solamente nos vídeos, sino indo a ela. O produto é impresionante, non é un produto de 100 e pico ou 200 euros, porque nadie se pon a comer un Percebe de 200 euros nin de 100, pero sí o precio que suele levar, que son precios moi asustados, con unha ración que non hai en ninguna parte de Galicia, que son casi 400 gramos de produto nun plato regalado de buño, con pan, bueno, é o típico de que temos nos ali, bueno, eu creo que ademais este ano, por non decir como outros anos... Xa teñen precio posto? Ainda non? Non, porque vamos a asustar un pouco o mercado, pero sempre anda aí 18-20 euros, sobre 20 euros, senón intentaremos asustarlo así, preferimos perder, porque a nosa festa é unha festa de promoción, sempre a tomamos así, nunca como outros lados ao mellor o fan pensando tamén en poder sacar algo, nós sempre o pensamos en vale máis perder, pero promocionar o produto, que é o que realmente nos dá de comer durante todo o ano. Pero ademais este ano coincide co 100 aniversario da cofradía, non? Si, isto é outra historia, é casi tan importante para mí ou máis o que é o centenario da cofradía, así como a historia dou que houve un grupo entre eles eu que pensamos na festa do Percebe e demos adiante, saleu o que saleu, é o 25 aniversario da festa do Percebe, ao mesmo tempo dada a casualidade que ao final é tamén a de 100 anos da cofradía, a entidade da cofradía que antes era o Pósito de Pescadores de Carreira e Aguiño. Iso tamén foi un grupo de xente, entre o que fala a xente de xente maior, xente moi bella, vivindo na casa de mariñeiros de toda a vida, resulta que tamén por casualidade foi un tío de miña nai o que realmente traballaba en Madrid, e daquela todo se levaba desde Madrid, e foi o que empezou a buscar os papeles e a buscar a forma de convencer a xente para facer unha agrupación, e daí foi, eu sinto moi orgulloso, unha porque entra un pouco na casa, por así dicilo. Pero principalmente no corazón, non? Claro, e outra porque tamén, claro, salir dun sitio tan pequeno como Aguiño ou Carreira, e de que saleu algo así, que brillara, e que despois pasara por unha historia que pasou a cofradía de Aguiño impresionante, que de moita riqueza. Pois ali nos veremos. Señor Santamaría, foi un placer, pero o tempo con vostede corre moito máis que cos demais. Que lle gostaría decir, menos dun minuto, que lle gostaría decir hoxe do que eu non lle preguntín, ou do que comentou antes, pero remarcar? Bueno, a ver, hai cousas que se poden remarcar máis, pero quizás son cousas que habría que estudialas máis un poquinho detenidamente, cada unha por separado, non? O dos motores que me preguntaste é algo que xa non sabemos de onde partir para volver a continuar, porque está aí, é un problema despois outra cousa. É un problema técnico, non é un problema político, é un problema técnico. É un problema técnico, é un problema de non entendemento. Por así decirlo, nós aquí podemos levar, como dicir, é un problema de non querer ou non entendemento, ou non querer entendelo, porque non é un problema que digamos é que vos sí e vos non, ou nós sí e vos non. Non é simplemente, nós traballamos esta arte non ten ningún problema co esforzo pesqueiro, totalmente ao contrario, estamos legislados en tope, en vigilancia, en días, entonces pois é algo que realmente daríanos moito que falar. Calquera das cousas nos podía dar moito que falar, realmente. Eu, cando queirades, estou aquí disposto para o que queirades. Pois foi un placer contar con vostede. Igualmente. De fai xa uns aniños que non viña por aquí, lle desexamos moita suerte, que hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias e moi boa festa, pero antes nos veremos, de acordo? Bueno, espero que sí, pero de todos modos está toda a xente invitada a ver como é o Percebe de Aguiño, que non viñera xa, e bueno, a disfrutar del.
e ao mesmo tempo pois, visitar Aguiño, que realmente pois merece a pena, é un sitio paradisíaco. E ademais hai boa xente. É, boa xente, claro que sí. Un placer, moitísimas gracias, moi boa noite, hasta unha próxima ocasión. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos con José Antonio Santamaría, patrón de Aguiño, con Sito Gómez, alcalde de Moraña, e con Alberto Varela, alcalde de Vilagarcía de Arousa. A semana que ven máis e mellor se é posible. Moitas gracias, moi boa noite, saúdos, adiós. Programa ofrecido por Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.